As pistas de Aboqueira de Anegral serán este sábado e o domingo escenario do primeiro torneo 3x3. A competición organizada polo Club Santa Baia en colaboración co Concello reunirá equipos das categorías sub-15, sub-18 e máster, chegados dende diferentes puntos da xeografía nacional. Temos equipos, sobre todo no senior masculino, temos equipos de toda España, equipos que participan en esa Liga Nacional. Pois temos un equipo de Valencia, temos un equipo de Valladolid, temos un equipo de Barcelona, un equipo de Sevilla, ben xente, por suposto, daqui de Galicia. O edil de Deportes, Marcos Fajardo, valorou moi positivamente a realización deste torneo, que se enmarca na política de promoción deportiva que se fomenta dende o Concello. Unha vez máis, dar as gracias ao Club Baloncesto Santa Baia, por suposto, nos estaremos aí apoiando este clube, o deporte do baloncesto e todos os deportes en Boiro, porque efectivamente Boiro é un potencial, é un Fórmula 1, como eu sempre digo, temos a bendita desgracia de ser pois un referente comarcal, non solamente comarcal, senón eu creo que a nivel galego, en todas as disciplinas deportivas. Temos, como ben decían, atletas en todas as disciplinas deportivas. A actividade ten como principal finalidade dar visibilidade a unha modalidade deportiva alza nestes momentos, ademais de servir de antesala á Liga Nacional, que terá lugar esta vindeira temporada, en a que participará tamén o Club Baloncesto Santa Baia.